de Lugo Guntín. Ali está o noso compañeiro Álvaro Lorenzo. Álvaro, algunha novidade máis por aí? Bueno, que seguen chegando os coches deste tramo de Lugo Guntín. Chega o dorsal 14 de César González con seu Lancer Evo. Está agora mesmo no control de stop, a ver se podemos falar con él. O piloto de Castro Verde, César González. Sí. Marcha xa para o seguinte enlace. Bueno, pois o piloto do Mitsubishi, o piloto de Castro Verde marcha e seguimos agardando máis pilotos, pero tamén aquí na radio eu voulle preguntar a Óscar Pérez dos Silgaros de Lugo, que o temos aquí pertrechado. Bueno, esperemos que non se nos asuste Miguel Cumbraos, porque el dice, eu son de música, pero cando me tocan a gaita así tan perto de min, igual... Eu de música o xusto, xa se dixen antes, é dicir, non me amansa as fieras, nin eu amanso as fieras coa música, pero bueno, sei o xusto, pero por suposto que é un placer escoitar a música en directo. Pero Óscar é un experto tamén en motor, aínda que el recoñece que lle gustan máis as motos, non? Óscar, moi boas. Hola, moi boas tardes, gracias pola invitación nun evento tan importante. Ponlle, achegalle un pouquiño, ese micro é o número 6, a ver, mirade. É o 6, sí, está... sí. É o 6, sí. Seguro? Seguro. Sí. Hola. A ver, pois non... O meu é o 1 e o dele é o 6, sí. Seguro, sale polo número 6, non? Sí, a pegatina pon 6. Vale, bueno. Pois nada, fálanos entonces, Óscar, o teu dices que é máis o das motos, non? O sea, as cousas como son, non? Ui. Espera, pero non se escoita ben, espera. Deixádeme que... sí, casi mellor por ese, casi mellor por o teu, Miguel. A ver, agora... Vamos compartir. Ahora. Vamos compartir aquí o micrófono. Moi ben. Bueno, boas tardes, ante todo, gracias pola invitación para disfrutar dun evento tan importante como é tamén o Rally San Froilán, que é algo tan tradicional tamén que pois merece a pena tamén darlle difusión e bueno, darlle aí íncope ao tema. Sí, mira, atende, vosotros, como todos os anos, o que pasa que quedou suspendido, non, por a pandemia. Vosotros facedes, a vosa agrupación, organizades unha foliada que lle chamades o Magosto, non? Sí, vamos este ano na 8ª edición, tiña que ser a 10ª, pero claro, co tema da pandemia, pois claro, a edición do 2020 ou 21 pois non se fixo, e bueno, seguimos na 8ª, e si a foliada Magosto. Vai ter lugar o sábado 5 de novembro, a partir das 8 da noite, na Palloza, aquí en Lugo. E, bueno, vamos contar con agrupacións folclóricas pois de toda a provincia. Por exemplo, Foldo Raxal do Cervo, Nove Ferreñas desde Meira, a Chocolateira desde a Ponte Nova, Buxos Verdes desde Villalba e Searas desde Chantada. Así que, bueno, a verdad que agradecerles desde aquí, porque, vamos, apuntáronse, pero vamos, como se suele dicir, a todo misto. Mira, e os que non lle damos a eso de soplar, nin de nada deso, como podemos participar? Pois moi sinxelo, é un evento aberto a todo o público que queira vir, vai haber castañas gratuitas para todo o mundo, que as asamos incluso nós, pois o que queira disfrutar dun evento pois tradicional, 100% tradicional e cultural, disfrutar dunhas, digamos, actuacións musicais de varios grupos, para ver a diversidade que hai no tema folclore, tomas unhas castañiñas, pasalo ben, e, aínda que non toque, pois poder disfrutar da música se lle gusta a folclore e a música en general. Vai haber depois sorteo de premios tamén, entón se toca un premio pois tamén lle tocará. E o importante é eso, depois tamén os colaboradores, pois tamén agradecerles desde aquí a Palloza por deixarnos o sitio, o Arcoíris Musical, Cantina Mustallar de Piornedo, a Asociación Cultural Bolboreta Fiandeira, Tecelana Tradición e Carmen López, Traxe Tradicional, que é de Villalba. E isto é o día 5, non? O sábado día 5 de novembro, sí, a partir das 8, sí. Pois xa sabedes, os que estades hoxe por aí espallados pola provincia de Lugo disfrutando do rally, oye, por que non disfrutar dunhas castañas e escoitar boa música tradicional, Música non vai faltar, porque despois das actuacións todo isto, pois é cando se dá vía libre o que é a foliada aberta, e é
xente que tanto estea iniciándose na música, pois que se queira animar a tocar, que non pasa nada, que vai ser unha foliada totalmente aberta onde todos poden tocar, todos poden cantar e todos poden bailar. Así que mellor que eso, non? Álvaro Lorenzo, danos un pouquiño de música de rallies. Como están as cousas por aí? A ver, contanos. Pois o último en chegar por aquí, Chema, foi Marcial Cela, co seu BMW M3. Estamos agardando xa os seguintes, que en teoría, dorsal 22, Antonio Fernández de Alcarce, de escudería Lucu Rally, pero bueno, xa están chegando moi espaciadiños aquí a este control de stop de Lugo Guntín. Pois menos de 15 minutos para que saia o primeiro participante dese mítico treito de Goián, o páramo Goián. 6:19 minutos tomará a saída o primeiro participante e nosotros estamos dispostos a que Óscar Pérez nos amenice aquí a velada con un pouquiño de música da súa gaita, Nosotros encantados. Pois, vamos a ver se a xente se move e se baila e tamén así que salgan mellores os tempos no rally. Eso, veña, pois vamos a darlle un pouco a ver si con esta gaita sale todo mellor, e eu non sei se Miguel se quere facer un selfie é o momento, ou un vídeo, e despois xa o pode colgar por aí e dirá, mira, concéntrome en escoitar e pode decir, un día fun á radio a participar nun rally e de repente chegou un gaiteiro a participar nun programa de radio, non digan un rally porque eu no rally non participo. Bueno, alguna vez participarías, non, nin como nunha exhibición ni nada. Bueno, sí, probando algún coche, sí. Piloto probando, facendo algún test ou algunha proba, sí. Pero competir contra o crono eu solo, non. Estás moi baixiño, temos que intentar cambiar ese... Sí. Decía que en algún test con pilotos, sí, pero con competir en competición propiamente dito, non. Bueno, o protagonismo é deste señor, que escoitémolo ben. Pasa que agora teño que volver a poñer o micro. No, xa recolle, ti date conta que a gaita, oiche, cólase. Fantástico. Como se escoitou por aí en Guntín, Álvaro? Que tal? Álvaro, estás por aí? Ui, creo que se cortou esa comunicación. Bueno, a verdade é que é unha maravilla. E por que nos está soando aquí a alarma? Bueno, non sabemos moi ben. Que che pareceu, Miguel? Ben, me parece moi ben. Sona perfectamente. É un artista este home. E dá gusto escoitar aquí na radio prácticamente sin micros a gaita de Óscar. A gaita de Óscar, que ademais feita, ti date conta, con madeira de buxo, que é unha especie de homenaxe ao seu avó, que era da montaña, e de aí lle saiu a afición de Óscar, verdade? Sí, a verdade é que, bueno, empecé máis ben pois por eso, de casualidade, e bueno, pois encarguei esta gaita en homenaje ao meu abuelo, pois porque pensaba, sentía de que sería a gaita que lle houvese gustado ter a él. Bueno, pois nada, nosotros tamén lle tributamos aquí unha homenaxe ao teu avó e, bueno, pois convidamos, non, a todo o mundo pois que o día 5 sábado que vos acompañe, non? Sí, o día 5 xa sabe todo o mundo que, bueno, isto é como xa comentei antes, un evento totalmente libre, que veña quen queira, a disfrutar da música tradicional, castañas, bueno, un bon ambiente, estáis todos invitados, así que moitísimas gracias. Gracias, Óscar Pérez dos Xílgaros de Lugo, moitísimas grazas, unha aperta forte. Graciñas.